Racing de Ferrol que se decidiu nunha segunda metade tola con 3 goles, un penalti e unha expulsión por cada bando. Chegaba o Racing a Vistalegre coa intención de meter presión ao Cerceda, pero saíulle a xogada mal logo de desperdiciar unha primeira metade na que os departamentais estiveron moi grises. O Ordes asinou un moi bo encontro no que levaría os 3 puntos de estar máis acertado nos metros finais. Peter adiantaba con este perfecto testarazo aos locais cando ían 28 minutos. Logo do tanto do Ariete Ordense ata o remate da primeira metade o choque discurriu igualado e cos equipos respetándose. Os vestiarios, en lugar de calmar ánimos, acrecentáronos e aos 2 minutos Baleato deixaba o Racing con un menos por esta entrada. O Ordes desaproveitou varias ocasións claras e os da Malata empataron con este golazo de Pablo Rey. Espectacular o disparo do Ferrolán. 8 minutos despois, no 82, Cea facía penalti e deixaba con 10 o Ordes. Pablo Rey non erraba dende os 11 metros. Pero cando os prometían felices os ferroláns, un mal rexeito do gardameta Paco tras perder o balón nunha contra ao Racing, Ángel puxo as tablas definitivas en Vistalegre. Ao remate do encontro, Luisito estaba moi enfadado pola acción que lle quitaba 2 puntos aos seus. O que non pode, se no minuto 47, pois salir nunha contra, que era unha ocasión manifesta de gol, e salir 4 futbolistas en ataque. Iso foi onde nos equivocamos. Michel Alonso amosouse ledo pola traxectoria do seu conxunto. Bueno, vamos a intentar no máximo das nosas posibilidades estar aí arriba o tempo que poidamos e, bueno, sin olvidarnos que o obxectivo deste equipo é salvar a categoría. Ordes e Racing continúan na parte alta da táboa de clasificación da terceira galega.